que subir. E, ademais de subir, ten que cambiar o sistema de formación de precios. Nós vamos ter que poñer da nosa parte cando chegue o momento. Non cabe a menor dúbida. En organización, en estar xuntos, en moitas cousas, seguro. Pero que ahora mesmo, o que están facendo as industrias neste país, sentado nunha mesa de negociación, como estábamos o outro día na Foita ali en Madrid, e dúas ou tres industrias que estaban ali, baixando os precios aos gandeiros. E nós dicíndolle á ministra de Agricultura que era onde tiña que fajarse, e a ministra de Agricultura a broncas cos gandeiros galegos, dicíndolle que éramos moi desorganizados, dicíndonos que éramos moi desorganizados. Esa foi máis ou menos unha parte do contido da reforma. A ministra o que tiña que comer, o que menos que esperábamos da ministra, porque nós esperábamos que os precios subiran, pero o menos que esperábamos da ministra era que lle dixera a aqueles industriales que estaban todos ali sentados, que lle dixera al menos, mentre se está desarrollando a manifestación e esta negociación, non lle tocan ustedes máis os precios ao gandeiro. Pois fixeron para meterlle os dedos nos ollos ao goberno, porque o están metendo, e para meterse clarísimamente os gandeiros. E hai que dar unha resposta a ambos hasta conseguir que esa situación cambie, porque pode cambiar. E se se me olvida, tamén para que non se me olvide, que sepades que vai ser o mellor ano dos últimos 10 de beneficios dos industriales do leite.